Ola, o meu nome é Carlos Toural e son profesor da Facultade de Ciencias da Comunicación da Universidade de Santiago de Compostela ademais son secretario do grupo de investigación Novos Medios onde desenvolvo a miña actividade investigadora no que traballo asuntos que teñen que ver pois, cos cibermedios fundamentalmente coa arquitectura da información, con novas narrativas, temas de Big Data e nos últimos tempos cuestións que teñen que ver coa automatización na elaboración de contidos e especificamente noticias. Antes de nada, gustaríame agradecer a organización do Congreso a oportunidade de poder compartir con todos vós uns minutos falando de temas que realmente me apaixoan gustaríame tamén aclarar que farei a minha intervención en galego que é a lingua, unha das linguas cooficiais no meu territorio en Galicia no norte da España no Congreso Iberoamericano pois creo que é un lugar moi oportuno para digamos que practicala e que todo o mundo a comparta comigo máis cando é unha lingua isma do portugués. Sen máis, comezo a falar un pouco da temática que falaba antes que resumindo un pouco a miña intervención leva por título o Big Data como repositorio íntimo da sociedade contemporánea. Realmente o que quixen facer neste título foi sintetizar dúas cuestións que realmente están ou son moi relevantes na actualidade e que teñen que ver co individuo. Teñen que ver co individuo desde un punto de vista de acción e teñen que ver tamén co punto de vista desde teñen que ver, perdón, co individuo tamén desde un punto de vista de reacción. Mais adiante aclararei estas dúas cuestións. Primeiramente, gustaríame falar do Big Data, realmente iniciar por a definición ou consideración un pouco dun contexto actual que viaxa paralelo ao Big Data, que é o Open Data, que basicamente trátase dunha práctica na que os datos abertos son datos que poden ser utilizados, poden ser reutilizados e redistribuídos de maneira libre por calquera persoa que o fan sen ningún tipo de compromiso específico máis que un requerimento tópico e típico de atribución de compartirse na mesma maneira libre na que aparecen, digamos. O contexto do Open Data ten dous campos ou ámbitos principais de acción. Por un lado, na ciencia, que digamos que se basa na libre circulación ou circulación aberto do coñecemento e, segundo, na parte dos gobernos ou das administracións nos que estamos, digamos que, ante datos que afectan a sociedade nun sentido de participación da mesma de diferentes procesos ou de diferentes programas ou outras cuestións que teñen que ver con institucións ou administracións particulares que realmente o que se exixe digamos que a nivel social é unha apertura dos datos de uso cando sobre todo fai referencia a unha implicación de fondos públicos para determinadas accións. Hai outras moitas actividades cos que teñen relación esta práctica ou esta tendencia do Open Data, como pode ser ese acceso aberto, Open Access xeral, o contenido aberto, o Open Content, o Open Knowledge, o coñecemento aberto, e incluso tamén aquí entraría pois unha certa relación co software libre, que tamén, digamos, que se relaciona a través das licencias con licencias baixo as cales se pode distribuir programas informáticos e
aínda que non está directamente relacionado con esta tendencia cos datos en sí. Pero digamos que este sería un pouquiño un parte do contexto donde o Big Data como tendencia pois ten a súa ou cobra relevancia. En relación ao Open Data gustaríame destacar 4 características esenciais que finalmente teñen moito que ver tamén co funcionamento do Big Data, que son primeiramente a disponibilidade e o acceso. É dicir, a información debe estar disponible como un todo a un coste razoable de reproducción, é dicir, sin que teñamos que facer ou acudir a licenzas de software de pago, digamos, que teñan un coste elevado. Preferiblemente esta información debese poder descargar a través da rede para asegurar a súa circulación. Ademais, esta información debe estar disponible dunha forma convinte e modificable. A que me refiro con isto? Cando nos facemos unha solicitude a unha administración de datos, moitas veces o que nos chega, en lugar de ser un formato que poidamos usar, que poidamos empregar, como pode ser un Excel ou un CSV, que nos chega un PDF ou, moito peor aínda, unha imaxe convertida a PDF, co cal eses datos realmente non serían válidos porque o custo de poder traballar con eles implicaría unha inversión de recursos en canto a horas moi elevada, porque habería que pasar todos eses datos a un formato no que se pudera traballar. Isto ten que ver tamén con outras das 4 características que falaba, que é a interoperabilidade deses datos. E, finalmente, as outras características das que quería deixar constancia son a reutilización e a redistribución, é dicir, que os datos deben ser provistos baixo termos que permitan ser reutilizados e redistribuídos e incluso integralos con outros conxuntos de datos, de maneira que poidamos facer unha integración de múltiples contextos nun mesmo set de datos, que nos permita ver tendencias transversais, que nos permita atopar significados complexos deses datos ao poñelos en relación con outros cupos. E, finalmente, a última das características é unha participación universal, é dicir, todos debe poder utilizar, reutilisar, redistribuir esta información e insisto en que non debe haber ninguna discriminación en termos de esforzo, persoas, colectivos e incluso algún tipo de restricción de outro tipo. Entón, digamos que isto viaxaría en paralelo ao Big Data, que basicamente, cando falamos de Big Data, falamos de neste contexto, en un contexto marcado pola rede como lugar de vivencias e de convivencia da sociedade moderna. Falamos dun lugar no que se xeran cada segundo unha cantidade inxente de datos que son os propios usuarios que o xeran a través da súa acción ou simplemente a través da súa navegación. Realmente, como usuarios, o que estamos xerando nese contexto é unha foto fixa da sociedade actual, de como nos comportamos como individuos, de como funcionamos como colectivos, e de como empregamos moitas ferramentas e como nos comportamos en moitos contextos digitais que trascenden moitos dos significados tradicionalmente atribuídos aos individuos e a eses propios comportamentos. Entón, estamos nun momento no que falamos de Big Data dunha cantidade de datos tal que supera un pouco a capacidade do software convencional para ser capturados, administrados e posteriormente procesados nun tempo razonable. É dicir, temos acceso ou podemos almacenar tal cantidade de datos que fai falta algo máis para poder procesalos para que eses datos poidan axudar ou contribuir a atopar solucións
case ou sen case en tempo real a problemas cotiás, como pode ser desplazarnos dun punto A a un punto B usando unha aplicación de mapas, por exemplo. Entón, neste sentido, referímonos ao Big Data como esa tendencia ou avance a nivel tecnolóxico que nos abriu un pouco as portas cara a un enfoque de entendemento e toma de decisións que é usada para describir enormes cantidades de datos que poden ser estructurados ou non estructurados ou semi-estructurados, que nos levaría demasiado tempo e sería moi costoso cargarlos nunha base de datos relacional para a súa análise. Isto é o que nos di, por exemplo, IBM para definir esta nova tendencia. Entón temos algunhas cousas importantes que son como que é unha nova tendencia, porque realmente é nova, considérase unha tendencia importante das que está marcando agora mesmo a sociedade digital, e hai outra cuestión importante que é a súa contribución ou uso do Big Data para mellorar a toma de decisións. E mellorar a toma de decisións, con mellorar a toma de decisións refírome a ser máis eficaces ou eficientes en busca dun obxectivo marcado. Que sucede? Que se temos en conta un análise moderno, este concepto de Big Data tende a referirse particularmente á análise do comportamento do usuario que extrae datos, que extrae valor, deses datos almacenados e que formula predicións a través dos patróns observados. É dicir, podemos almacenar unha grande cantidade de datos, podemos procesar eses datos e podemos extraer tendencias ou podemos facer prediccións de comportamento en base a perfiles de usuarios que podemos construir cos datos dos seus perfiles e das súas navegacións e facer tamén esa predicción a través deste valor que lle sacamos aos datos almacenados. Esta disciplina ou este novo contexto, esta forma ou esta tendencia que é do Big Data enmárcase dentro do que sería a tecnoloxía da información e a comunicación. Por iso é algo que no noso ámbito, no ámbito da comunicación e particularmente tamén no ámbito do xornalismo, é algo que cobra unha relevancia importante nos últimos anos. Hai 5 cuestións clave que resaltar en canto ao Big Data, que se coñece como as 5 Vs, non? As 5 Vs do Big Data. A primeira delas sería o volume. Por que? Precisamos unha cantidade inxente de datos, unha cantidade brutal de datos para chegar a poder procesalos e formular a través do seu procesamento e análise certos tipos de patróns ou certos tipos de informacións. Isto non é un problema hoxe en día, xa que temos unha capacidade, non vou dicir limitada, pero sí moi grande de recabar datos e almacenar datos. Hai moitas ferramentas destinadas a tal efecto, ás que temos acceso, e ademais hai software, como decía antes, incluso libre, que sen ningún tipo de custo nos permite facer unha xestión razonable desa cantidad inxente de datos e cubrir todos os procesos que nos levarían desde a súa obtención ata a xeración de algún tipo de patrón ou tendencia ou predicción de comportamento por parte do usuario. A segunda das Vs é a variedade. Por que? Porque precisamos que os datos, ademais de ser moitos, sexan moi variados. A sociedade actual, a realidade actual, só se entende desde a complexidade. Entón, precisamos ter unha variedade de datos importante ou a maior posible para darlle sentido a ese volume de datos. Teñen que ser moi variados para que ataquen diferentes perspectivas que nos poden dar moitas veces a solución para atopar unha resposta o máis eficaz posible ante un problema que se plantexe. Como pode ser, repito, como dixen antes, de ir do punto A ao punto B. Poño un exemplo moi claro. Se eu teño a necesidade de ir
da miña cidade á cidade do lado que está a 50 km, collo Google Maps e solicitolle que me dé a ruta. Vai ter, ademais dos datos de mapas, que poden ser incluso propios, vai ter acceso a datos de tráfico. Os datos de tráfico indicaránlle se hai algún tipo de incidencia nunha estrada ou noutra. Ademais, vai a ter acceso a datos de usuarios que, a través de outras aplicacións, poden incluso estar facendo reportes continuos de se hai un accidente en tal punto ou noutro. Entón, a través de esa acumulación e esa variedade de datos, o que temos é unha resposta moito máis precisa. Por que? Porque non só vou a chegar, non só me vai estar dando a resposta de como ir do punto A ao punto B, senón que me vai a decir por onde teño que ir para evitar determinadas incidencias, por exemplo. A terceira das Vs neste sentido falamos da velocidade. Temos o volume, temos variedade, pero necesitamos que eses datos sexan tratados a gran velocidade. Por que? É evidente. Se eu sigo, por exemplo, que comecei cando falaba do desplazamento en vehículo, se eu teño que vou no meu coche conducindo e eu teño que xirar á esquerda ou á dereita, se non o fago ou se non me chega a información de maneira rápida, é posible que non tome a mellor decisión. E máis, se eu non sigo o camiño que me estaba marcado, realmente hoxe en día, por exemplo, Google Maps tarda moi pouquiño tempo, segundos ou menos de segundos, en cambiar as indicacións e darme xa outra opción, de maneira que podo avanzar 10, 20 metros e ter xa outra opción para tomar para continuar co meu camiño. A cuarta das Vs, que lle sumamos a volume, a variedade e a velocidade, vai ser a veracidade. Necesitamos que os datos sexan veraces. Por que? Porque, evidentemente, se non temos a seguridade de que os datos cos que estamos traballando son veraces, a incertidume que rodeará a todo ese proceso é moi alta. Evidentemente, a incertidume é o último que necesitamos como usuarios para experimentar, ou que unha empresa que está usando Big Data para mellor xestión ou toma de decisión de determinados procesos, a incertidume evidentemente o que faría sería distorsionar ese traballo e, polo tanto, botaría a perder todo o traballo previo feito co almacenamento da variedade e co tratamento a unha velocidade suficiente deses datos. Co cal, a cuarta das Vs, a velocidade, tamén é importante. E, finalmente, esta última V, digamos que a podemos engadir máis desde o punto de vista da comunicación, a última V falamos da visualización. Por que? Porque é necesario transformar todo ese proceso, transformar todos eses datos, todas esas operacións nun formato que o usuario, os usuarios das aplicacións entendan, comprendan e que, ademais, lle resulte amable a hora de ser consumidos. Entón, temos, digamos que xa certa idea de ese contexto no que nos atopamos. Un contexto no que o Open Data e o Big Data camiñan da man, no que como usuarios estamos xerando unha cantidade inxente de datos a través da nosa interacción tecnolóxicamente mediada, e na que incluso nós como individuos ou empresas ou proxectos son capaces de almacenar, procesar, analizar e construir prediccións ou observacións e, polo tanto, definir tendencias a partir deste análise. Pero, que sucede? Sucede que neste momento é cando mesturamos este contexto relacionado coa tecnoloxía con dous conceptos que están moi pegados e que funcionan en conxunto, que son a modernidade e a personalización. Neste sentido, de que imos a falar aquí? Imos a falar de 4 asuntos de maneira rápida que teñen que ver, primeiro, coas condicións de emerxencia dun novo individuo nesta modernidade, no paso dunha sociedade
de produtores a outra de consumidores. Xa non me estou referindo a nivel comunicativo ou relacionado coa produción de contidos, nin moito menos das sociedades prosumidoras, senón da sociedade productora que pasa a ser unha sociedade consumidora. Despois veremos a explicación. A terceira das cuestións é ese estado de elección permanente no que nos atopamos é, finalmente, o consumo de estilos e proxectos de vida. Todo isto a que nos leva? Todo isto levanos a falar de realmente unha perspectiva do Big Data como o repositorio íntimo da modernidade. Por que? Porque como usuarios estamos xerando datos que nos definen, que definen os nosos comportamentos, que nos fan predecibles incluso, e estamos construindo a través das ferramentas, a través destes datos, a través dos contidos que xeramos, que compartimos, que difundimos, estamos xerando un repositorio. Estamos xerando un repositorio da nosa intimidade que volcamos na rede. Volcámoslo a través das redes sociais. Moitas veces xa, cando vamos ver un álbum de fotos, o feito íntimo, tradicional, de ensinarlle un álbum físico de fotos a alguén cando te iba a visitar a casa, hoxe en día transformouse en abrir Instagram e ensinarlle o que fixeches no último ano. Por que? Porque compartes os teus mellores momentos e, polo tanto, o que estás facendo é convertir a Instagram nun repositorio visual da túa vida. Estamos volcando a nosa intimidade nesa plataforma. Entón, atopámonos neste punto ante unha situación na que non só compartimos a nosa intimidade nese sentido, senón que tamén compartimos a nosa intimidade a nivel laboral, xa que estamos constantemente interaccionando cos nosos compañeros de traballo, cos nosos produtos, co que facemos a diario, usando ferramentas que recollen datos e que ademais nos continúan definindo, pero noutra esfera que non é a privada, senón que é a laboral. E non só iso, senón que mentras estamos tamén, por exemplo, traballando, podemos ter na casa unha aspiradora intelixente que o que está facendo é viaxar dun lugar a outro da nosa casa mapeando as diferentes estancias do lugar cun obxectivo básico, que é ser máis eficiente desde un punto de vista da batería para optimizala, é dicir, cantas menos cargas ten que facer a batería, máis vida útil vai a ter, e, polo tanto, se sei que distribución ten determinado lugar, podo debuxar certos trazados que optimicen ese traballo, pero que, ademais, está subindo eses datos tamén á nube, a repositorios das propias empresas que manexen ou que fabrican eses dispositivos, e, polo tanto, estamos constantemente, e como temos visto, como vimos ata este momento, construindo un repositorio case infinito, actualizado de maneira constante e en vivo, de todas e cada unha das facetas da nosa vida, que converten a ese contexto do Open Data, no que ten sentido tamén, no que cobra máis sentido o Big Data, nun repositorio realmente da nosa intimidade contemporánea. Por iso, de aí o título da miña intervención. Agardo poder ter feedback de todos vós, e unha vez máis quería agradecerlle á organización do Congreso a oportunidade de poder compartir con toda a comunidade esta pequena conversa. Moitas gracias, un saúdo.